3% de sobrevivencia após un simples resfriado. Alex Lewis viveu o imposível. Benvindos a este top 10 das sobrevivencias máis milagrosas da historia. Fiquen até o fin, pois o destino dele vai literalmente mudar súa visão da palabra posível. Número 10. Juliane Koepke. A queda libre no inferno verde. Imagine que você ten 17 anos. Você está sentada en un avión sobre a floresta amazónica na véspera de Natal de 1971. De repente, a escuridão invade a cabine, o trovão ruge e un rayo atinge a asa direita. O avión se desintegra en pleno voo. En un estrondo ensurdecedor, você é jetada para o vacío, aínda presa ao seu asento, girando sosiña no seu noturno. Juliane caiu de 3.000 metros de altitude. A ciencia tenta explicar súa sobrevivencia pelas correntes ascendentes da tempestade e pela densidade da copa das árbores, que agiu como unha rede de seguranza. Mas para a joven, ese era apenas o comezo de un longo calvario. Cuando ela retoma a consciencia na mañá seguinte, o silencio da selva é máis aterrorizante que o accidente. Ela está sosiña. Súa mãe, que viaxaba ao seu lado, desapareceu. Juliane sofre con unha clavícula quebrada, unha forte concusión cerebral e unha ferida aberta no brazo, mas o instinto de sobrevivencia asume o controle. Filla de biólogos, ela coñece os perigos da Amazonia. Ela se lembra do consello vital de seu pai. Siga sempre a agua, pois a agua leva a civilización. Durante 11 días, ela camiña, nada en aguas infestadas de pirañas e yacarés, e rastella sob un calor sufocante. Ela sente larvas de moscas se instalaren en súas feridas, un detalle atroz que ela suporta despellando gasolina encontrada en unha carcasa de avión para desalollalas. O pico de emoción ocorre no 10º día, cando ela descobre unha pequena cabana de leñadores. Ela está tan exausta que pensa estar alucinando. Cuando é finalmente resgatada, os locais acreditan ver un espírito da agua, de tan irrecoñecível que estaba. Seu milagre non foi apenas sobreviver a unha queda libre vertiginosa, mas ter mantido o sangue frío no inferno verde en cuanto todo o seu mundo había desmoronado. Número 9. Mauro Prosperi, o fantasma sedento do Sahara. En 1994, Mauro Prosperi, un pentatleta olímpico italiano, lánzase na Maratón de Sable, unha corrida de 250 kilómetros a través do deserto do Sahara, reputada como a máis difícil do mundo. No cuarto día, unha tempestade de areia monumental e imprevisível se levanta, apagando toda a visibilidade. Mauro perde o rastro das balizas e de seus concorrentes. Cuando o vento finalmente para, o horizonte non pasa de un mar de dunas ocre, sen fin. Ele está perdido, sosiño, con unha reserva de agua quase vacía. Durante 9 días, Mauro viverá unha odiseia que desafía as leis da bioloxía humana. Sob un calor que ultrapasa os 50 graus, o corpo humano evapora literalmente. Para non morrer de sede, ele é reducido ao impensável. Beber a propia orina e cazar morcegos alollados nas ruínas de unha mesquita abandonada para beber seu sangue, único líquido capaz de mantelo vivo. A tensión dramática atinge seu ápice cando ele percebe que o resgate non virá. Desesperado, ele tenta por fin a vida para abreviar seu sofrimento, mas seu sangue tornouse tan espeso pela deshidratación que non escorre de súas vellas. Ese é o estalo. Ele entende que a morte non o quer. Ele retoma súa camiñada, guiado por unha forza que non coñecía. Acaba percorrendo 300 kilómetros, atravesando a fronteira argelina antes de ser socorrido por unha familia de nómades. Cuando chega ao hospital, ele perdeu 15 kilos e seu fígado está quase destruído. Súa historia nos lembra que mesmo no medio do nada, cuando a esperanza evapora como unha gota de agua na areia, a vontade de ferro pode mover montañas. Número 8. Aron Ralston, o preso da liberdade pura. En abril de 2003, Aron Ralston, un alpinista experiente adepto de expedicións solo, explora os canyons estreitos de Utah. En cuanto dese en unha garganta profunda, unha rosa de 360 kilos oscila bruscamente e aprisiona seu brazo direito contra a parede rochosa. Ele está preso a varios metros abaixo da terra. Ninguén sabe onde ele está, pois non avisou ninguén sobre seu itinerario. Durante 127 horas, Aron luta contra a agonía. Ele ten apenas 800 mililitros de agua para durar varios días. Ele filma súas últimas mensaxes para a familia, convencido de que o canyon será seu túmulo. Mas no quinto día, unha visión mística muda tudo.
Ele se ve no futuro, brincando con un garotiño que o chama de papai. Esa imagen lle infunde unha enerxía desesperada. Ele entende que para alcanzar ese futuro, debe deixarse o brazo para atrás. O pico de emoción ocorre cuando ele utiliza a propia rosa para quebrar os osos do antebrazo en un estalo sinistro. Depois, con un simple escanivete de bolso cego, ele comeza a cortarse os propios nervos e músculos. A dor é indescritível, unha proba de fogo puro. Mas unha vez libertado, ele dese un paredón de 20 metros con apenas unha man e camiña varios kilómetros sob un sol escaldante antes de encontrar trilleiros. Hoxe, Aaron é o pai daquele garotiño de Suavisound. Ele non ve súa amputación como unha perda, mas como o preso que pagou voluntariamente pela vida. Número 7. Bethany Hamilton, o rugido do océano. Aos 13 anos, Bethany Hamilton ya era unha estrela en ascensán do surfe mundial, acostumada a desafiar as ondas gigantes do Havaí. Unha mañá de outubro, en cuanto aguardaba tranquilamente unha onda, un tubarón tigre de 4 metros surxiu do nada, arrancándose o brazo esquerdo logo abaixo do ombro. En un segundo, a agua cristalina tornouse púrpura. Bethany perdeu 60% de seu sangue antes mesmo de chegar á areia da praia. O momento máis emocionante deste relato non reside no ataque en sí, mas na sala de hospital. En cuanto todos, incluindo seus médicos, pensaban que súa carreira había acabado antes mesmo de comezar, Bethany fez unha única pregunta. ¿Cuándo poderei voltar para a agua? Apenas 4 semanas após flertar coa morte, ela subiu novamente en unha prancha de surfe. Ela teve que reinventar toda a súa técnica, reaprender o equilibrio precario do deslize co un centro de gravidade modificado e unha forza de remada dividida por 2. O mundo prendeu a respiración cando ela venceu súa primeira competición profesional após o accidente. Bethany non apenas sobreviveu a un predador mariño. Ela venceu o medo paralizante que a maioría de nós sentiría. Hoxe main de familia e ícone mundial, ela encarna a resiliencia absoluta. Súa historia proba que un accidente pode mudar seu corpo, mas nunca pode tocar súa paixón. Número 6. Joe Simpson. A morte suspensa nos Andes. En 1975, Joe Simpson e seu amigo Simon Yates realizan unha fazaña de escalar a face oeste do Siula Grande, nos Andes peruanos. Mas durante a descida, o horror comeza. Joe escorrega e quebra a perna violentamente. Nesas condicións extremas, unha perna quebrada é normalmente unha sentenza de morte. Simon, por amizade heroica, decide deselo na ponta de unha corda de 90 metros, etapa por etapa, en unha tempestade de neve segante. De repente, Joe se ve suspenso sobre unha fenda gigante, incapaz de subir. Simon, no topo, sente o peso do amigo que o puxa en dirección ao precipicio. Após longos minutos de agonía, pensando que Joe ya estivese morto e para salvar a propia vida, Simon toma a decisión máis trágica da historia do alpinismo. Ele corta a corda. Joe cae 20 metros no vacío escuro. No día seguinte, Simon dese ao acampamento, devastado pela culpa. Mas Joe non morreu. Ele aterrizou en un terrazo de hielo no fundo da fenda. O pico emocional é este. En vez de se deixar morrer, Joe decide rastellar. Durante 3 días e 3 noites, ele arrasta seu corpo quebrado sobre un glaciar gelado, empurrándose con os cotobelos, sen agua, delirando de dor. Ele chega ao acampamento base, parecendo un espectro, apenas algúns minutos antes de Simon desmontar a tenda para ir embora. É a historia definitiva sobre o limite entre a vida e a morte, e sobre o perdón entre 2 amigos unidos por unha tragedia. Número 5. Turia Pitt. Renacer das cinzas australianas. Turia Pitt era unha enxeñeira brillante e unha atleta de alto nivel. En 2011, durante unha ultramaratona en unha rexión isolada da Australia, ela se ve cercada por un incendio florestal repentino en unha garganta estreita. Ela non ten para onde escapar. As chamas a alcanzan, queimando 65% de seu corpo. Os médicos están pesimistas. Ninguén debería sobreviver a tais lesóns cutáneas. Turia perdeu os dedos e seu rosto foi inteiramente desfigurado. Ela pasou por máis de 200 intervenções cirúrgicas ao longo dos anos. Durante 2 anos, teve que usar unha máscara de compresión total, escondéndose dos ollares externos. Mas o verdadeiro milagre é o lazo que a une ao seu compañeiro, Michael. Cuando lle preguntaran por que ele ficou con ela a pesar desa mudanza física radical, ele simplesmente respondeu:
Eu casei con a alma dela. A emoción explode cuando Turia decide voltar a correr. Ela reaprende a andar, depois a correr, a pesar das dores nervosas atroces. Ela acabou completando triatlos Ironman e se tornando unha fonte de inspiración para millóns de mulleres. Súa historia nos ensina que a beleza é unha forza interior e que a pele é apenas un envelope que a vontade pode transcender. Número 4. Dallas Wins. Recuperar o toque e a identidade. En 2008, Dallas Wins realizaba traballos en unha plataforma eléctrica cuando un arco de alta tensión atinxiu seu rosto. A electricidade carbonizou súas feiçóns instantaneamente, deixando no lugar unha superficie plana, sen ollos, sen nariz e sen labios. Dallas acordou do coma após varios meses, prisioneiro de un corpo que non recoñecía máis, mergullado en unha escuridão total, ya que había ficado cego. O pico de emoción ocorre cuando ele ouve a voz de súa filliña de 3 anos ao lado de súa cama. Por ela, ele se recusa a continuar sendo unha sombra. En 2011, ele aceítase tornar o primeiro paciente nos Estados Unidos a pasar por un trasplante total de rosto. Unha equipe de 30 cirurxións traballou por máis de 15 horas para lle devolver unha identidade. O momento en que ele pode, pela primeira vez, sentir o beiso de súa filla en súas novas bocexas foi un marco médico e humano histórico. Dallas recuperou súa dignidade e seu lugar de pai. Súa coraxe en diante do apagamento total de seu rosto nos mostra que nosa esencia reside en nosas conexións con quen amamos, moito máis do que en noso reflexo no espello. Número 3. Zion Harvey. As pequenas mãos do milagre. Zion Harvey é un garotiño cuxo destino mudou aos 2 anos de idade. Unha septicemia fulminante forzou os médicos a amputar súas 2 mãos e seus 2 pés para mantelo vivo. A pesar dese trauma inmenso, Zion creceu con unha alegría de viver que estuprou seu entorno. Ele aprendeu a escrever con os antebrazos e a camiñar con próteses, mas seu soño máis querido era simples: poder segurar un taco de béisbol e abrazar súa man con os brazos. En 2015, aos 8 anos, ele se tornou a primeira crianza no mundo a receber un trasplante duplo de mãos. Foi unha proeza cirúrgica arriscada, pois a rexeição era unha ameaza constante. O pico de emoción desta historia reside nas sesións de rehabilitación filmadas. Vemos ese garotiño corajoso treinando día após día para moverse os novos dedos, suportando dores nervosas intensas. A recompensa veio un ano depois, cando ele lanzou a primeira bola de un xogo de béisbol profesional. Súa resiliencia diante da doenza nos dá unha lição de humildade. Se unha crianza de 8 anos pode superar tais probações con un sorriso, todos podemos enfrentarnos aos propios desafíos. Zion nos mostra que o corpo pode ser reparado pela ciencia, mas é o corazón que guía a cura. Número 2. Nick Vujicic. O homem que non precisaba de nada para dar tudo. Nick Vujicic nasceu con a síndrome de Tetra Amelia, unha doença genética rarísima. Ele veio ao mundo sen brazos e sen pernas, con apenas un pequeno pé esquerdo dotado de 2 dedos. Cuando crianza, a solidão e o bullying escolar o levaron á beira do abismo. Aos 10 anos, ele tentou por fin a vida en súa bañeira, mas a imaxe de seus pais xorando sobre seu túmulo o impediu de proseguir. Naquele día, Nick decidiu mudar de perspectiva. En vez de se concentrar no que non tiña, comezou a explorar o que podía facer. O pico de emoción surxe cando o vemos hoxe. Ele surfa, nada, toca piano con os dedos dos pés e viaxa pelo mundo para falar diante de millóns de persoas. Nick non vende soños, ele vende esperanza bruta. Súa mensaxe é un pilar da motivación moderna. Se você non recebe o milagre que espera, tal vez você sexa o milagre de outra persoa. Hoxe pai de 4 fillos e casado con unha muller maravillosa, Nick proba que a maior deficiencia non é física, mas reside na incapacidade de amar e de acreditar en sí mesmo. Número 1. Alex Lewis. A resurreição pelo amor. Chegamos ao topo do noso ranking con a historia máis avasaladora e visual desta lista, a de Alex Lewis. En 2013, Alex ten 33 anos. Ele está en plena forma, gerencia un pub e aproveita súa vida de pai joven. En un sábado á noite, ele sente os sintomas de unha gripe común. Mas na mañá seguinte a situación é catastrófica. Ele urina sangue, seus órgãos paran un após o outro e súa pele se cobre de manchas púrpuras. O diagnóstico é aterrorizante. Unha infección por estreptococo do grupo A desencadeou unha septicemia galopante e unha síndrome de choque tóxico.
Os médicos dicen a súa compañeira que ele ten apenas 3% de chance de pasar da noite. Para deter a gangrena que devora seus tecidos vivos, os cirurxións deben tomar decisões radicais. En poucos días, Alex ten as 2 pernas amputadas e depois os 2 brazos. Mas a infección non para por aí. Ela ataca seu rosto, devorando seus labios e parte de seu nariz. Cuando finalmente sai do coma, Alex é un home fragmentado. O momento máis dilacerante de súa historia é o día en que seu fillo de 3 anos, Sam, entra no cuarto de hospital. Aterrorizado pela apariencia do pai, a crianza recúa e se recusa a se aproximar. Alex confesará máis tarde que esa ferida emocional foi moito pior do que todas as amputações. No entanto, é ese mesmo fillo que se tornará seu motor. Alex pasa por unha reconstrución facial espectacular. Os médicos usan a pele de seu ombro para esculpir novos labios. Ele pasa millares de horas aprendendo a andar con próteses e a usar mãos robóticas. O desfexo, que sen dúbida fará você derramar unha lágrima, é o momento en que Sam, após meses de paciencia, finalmente pula no pescozo de seu pai e o beija en seus novos labios. Hoxe Alex Lewis é un aventureiro que pratica caiaque e escala montañas. Ele perdeu seu corpo de outrora, mas gañou unha aura de herói. Ele nos proba que mesmo cando nos tiran tudo, aínda nos resta o esencial, a capacidade de se reinventar por amor. Eses destinos proban que o ser humano é capaz de transcender o imposível. Cual desas historias máis tocou você? Cónteme nos comentarios, inscrébase para non perder nada e lémbrese, en cuanto houber fólego, haberá esperanza.